Sueviños e sueviñas, xentes do galiciense reino en xeral. Son San Martiño. San Martiño de Dume. O do porco non, o do porco é outro. Eu son San Martiño de Dume, o que veu da Panonia para cristianarvos. Porque erades todos uns herexes, erades todos uns pecadentos, erades, non erades ben, non erades ben. Estabades todo o día adorando chorradas, facendo rituais que ofrendas aos ratos, as abelaíñas, e botando pan nas fontes, que a quen se lle conte, botaron pan nas fontes, que me chamou, me dixo Teodomiro, o rei Teodomiro, Teodomiriño, díxome, esta xente, con esta xente non se pode estar. Esta xente é priscilianista, é arriana, e deume liberdade para explicarvos como aquí, que non se pode botar pedras, poñer pedras nos cruces de camiños. Quen se lle ocurre que se pode facer un accidente en calquera momento? Ainda menos mal que vin eu. Porque se non chega a ser por mí, ainda estaba desfacendo, que sei, fogueiras no solsticio de verán, Porque estamos tontos ou estamos. E estou preocupado, teño unha coita, un pesar moi grande. Que é que estades a celebrar o San Patricio. Quen é o San Patricio? Que fixo por vos o San Patricio? Hostia. Celebrademe a min, que é o 20 de marzo, que está aquí á volta, e celebrades algo noso, chin chin, é unha cousa bonita, unha cousa nosa, o San Martiño de Dume, o bispo dos galegos, o apóstolo suevo, celebrademe aí. Pros!